falar arriba tomando algo, pero eu represento, digamos, a parte institucional, a parte da administración, que sí que é certo que dende a Consellería de Emprego, de Comercio e Migración, que xa sabedes que ampliou as competencias, o que nos deu tamén a posibilidade de recuperar a través do territorio moitas desas competencias, non tanto non solamente o emprego, senón tamén a pata do comercio, que estabas ti tamén a falar, e a pata de emigración, que vemos que ten moitos vínculos, non? Esa transversalidade é importante. Para a Consellería na que eu estou, o territorio é esencial, fundamental. E así se traslada en todos os proxectos que está a desenvolver e que configuran unha estrategia. Nos estamos a falar moito do ecosistema, do mapa de emprendemento. Ese ecosistema está perfectamente representado nesta mesa. Estamos as administracións dende todos os puntos de vista. Moitas veces decimos, aínda que sone moi idílico, que é importante estar un pouco por encima das ideoloxías, das cores, porque o territorio é común a todos. Ao final, eu creo que debemos de falar un pouco unha mesma lenguaxe, non? Estamos aquí un territorio con 17 concellos nos que hai que identificar retos que van a ser comuns a moitos deses 17 concellos.